ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. En busca do esterco perdido. Hola, Maia! Hola, Willy, vai xogar comigo. Que é esa bola? Pódese comer? É un cogomelo especial. Fai o que fago eu, verás como é divertido. Podo facer! É bastante fácil. Ai, a miña bola! Oh? A miña bola! Ai, non! A miña bola! Ei! Oi, A miña bola! pero... Ai, por favor, onde vai a miña A bola? miña bola bonita! Como perdiche o control da bola desa maneira? Como conseguiche o carné de boleiro? Nun sorteo? Non foi culpa miña, bateu ela contra min. Eu non o fixen adrede. Vamos buscar as bolas e deixémonos de lerias. Non poden estar lonxe. Por certo, eu son Maia, como te chamas? Rudy, máis che vale que a miña bola non estea crocada. Bola, boliña, onde estás agochadiña? Bolet, ven aquí. Onde estás? Bolet. Miña pobre bola, boliña. Ela soiña, debe estar aterrada. Ei, ti! Sí, ti! Non toque a miña bola! Condenadas moscas, sempre metendo os fociños no esterco dos demais. Viches como se poñen por unha morea de esterco? Morea de esterco? Dixeches morea de esterco? Miña pobre bola, miña pobre bola. É unha sorte que non vos saís, ofenderíase toda. Aquí! Atopei unha! A miña bola! Ai, miña bola, boliña. Ai. Dixenche que non foses por aí ti soa. Ve lo que pasa cando non fas caso. Extrañeite tanto. Tiveches que pasar tanto medo, pero xa estás mellor con papá aquí. Queres deixar de tocar a miña bola, por favor? A túa bola é a miña bola. Non, é a miña bola. Recoñecería este cheiro en calquera sitio. Non, é a miña. E non a ulisques desa maneira. Ai. Non queredes atopar a outra bola? Está ben. Temos que seguir buscando. Vou facendo eu todo o esforzo. De que tes feitos os brazos? Pensas que son parvo? Son eu quen está empurrando máis. Son eu. Son eu. Son eu. Non, son eu. Son eu. Son eu. Son eu. Son eu. Son eu. Ei, isto parece esterco. Debeu pasar por aquí a bola. Este cheiro a améndoa pode ser dela. Sigamos o rastro. Que pensas ti, Willy? Ai!
Un cheiro delicioso. Bule, Willy, aínda non é hora do xantar. Oh, tanto pole e non hai ninguén para levalo. Que mágoa. Ai, ese doce cheiro a Abelá. Estou seguro de que é ela. Oi! Nin sequera recoñece o cheiro da túa bola. É o cheiro do esterco? Recoñeces ti iso? Ei, parade. Veña, hai que buscar a outra bola. Onde vai, Willy? É verdade, estas bolas son moi útiles. Mira canto pole dei amoreado. É lixeira como unha pluma. Ben feito, Willy. Agora és un escarabello de pole. Eu non diría tanto. Iso parece unha das bolas que adoitaba facer eu cando era unha larva. Non lle fagas caso. És moi bonita, a máis bonita de todas as bolas. Mais moscas. Onde hai moscas hai esterco. Vámola a seguir. Ali está. Sabíao. Moi ben, Maia. Ela mellor. Xa ia sendo hora. Ei! Non a toquedes, é propiedade privada. Quen chega primeiro, enche. Cuidado, detrás de vos. Moscas, as miñas preferidas. O lombo. Quedamos aí. É vosa. Grazas pola trampa para moscas. Ah, estou seguro, esa era a túa. Ala, moita sorte. Teño que ir cepillar os dentes. Ei, estou seguro de que a túa bola é a de arriba. Mirade. E esa quen pensa que é? Ai, que noxo, vaina emporcar toda. Temos que ter un plan para recuperala. Arriscar a vida por unha bola de esterco. Dixo nada. E se fose a túa bola a dali arriba, que? Seguro que quererías que te axudasen. Agarda aquí, non vou tardar. Xa sei, isto é o que imos facer. Tecla sempre dorme un anaco á tarde. Cando estea dormida cortámolo feo e baixámolo a bola e levámola a rolos pola erva. A Tecla a rolos. Non a bola, presta atención. Veña, está dormida, podemos ir. Willy, vixea ben e avísanos se esperta. Teño que facer eu iso. Pase o que pase, non toquede o fío ou quedades atrapados. Fase 1 completada. Comeza a fase 2. Empurrado un pouco máis. Non podemos facer nada. Enganchouse. Temos que usar unha panca. Oi. Pero, Willy, Ai! vennos axudar. Conseguímolo! Maia, axuda! Apegueime! Ai! Que pasa? A miña bola. Ui, eses ladróns! Vou vos aprender a xogar coa miña arañeira! Vou ter problemas! Axuda! Un momento, pequenos ladróns! Teño unha idea. Pero que facedes? Non me deixedes!
Son demasiado bella para estas parvadas. Ei, ten cuidado! Vas-me arrincar as extremidades! Acaban comigo. Ben feito, Willy. Fuches moi valente. Salváchesme, Maia. Ai, ti tamén, miña boliña. Xa pensei que non te ia ver nunca máis. Ai, nós tamén pensamos que tampouco te íamos ver máis nunca. Decataste ben, son exactamente iguais. Co mesmo cheiro. É o mesmo sabor. Ai, é a mesma feitura. Crees que saberán cal é de quen? Son como dúas xemelgas. É verdade. Nese caso, un, Dous, tres. Ai, non Boliña. volverán separarnos nunca, miña querida boliña. Todo está ben se acaba ben. sí, grazas a ti, Maia, grazas. Queres ir dar un pasiño, miña boliña de amor? Levo todo o día agardando este momento. Ai, que noxo. Que pasa? Feiche algo pola gorxa pequena? Esterco, sabe? A esterco. Despois de levala a rolos por aí adiante era de esperar.